Abaixo. Preto de 2 horas durou esta mañá a reunión que a subdelegada do Goberno en Pontevedra, Maica Larriva, mantivo con varias familias da tripulación do Villa de Pitanxo. Un encontro que rematou unha vez máis sen compromisos. Hemos salido otra vez abatidos y con falta de compromiso. Otra vez palabras, pero hechos ningunos. Hechos ningunos. Y otra vez hacemos un llamamiento, por favor, ¿qué más nos quieren hacer? Esto es una tortura. Y cada hora que pasa es más difícil encontrar algún cuerpo que sabemos que no tienen vida, pero los queremos de vuelta. Antes e despois da reunión reclamaron o mesmo que onte trasladaron ao ministro de Pesca. Queren que se poñan en marcha os recursos necesarios para que continúe a busca dos 12 mariñeiros que seguen desaparecidos. Exigimos ya respuestas, y hechos, no palabras. Ya estamos cansados. Hechos. ¿Qué barcos van a ir? Van a salir aviones. Porque si hubiera elecciones estaría aquí el presidente Sánchez. Si hubiera elecciones estaría la ministra de Trabajo. ¿Dónde está la ministra de Trabajo? Le hago un llamamiento a la ministra de Trabajo. 12 trabajadores están siendo abandonados. Non confían no goberno, que hoxe asegurou que Canadá retomará a busca cando mellore o tempo. Insisten en que se compense aos pesqueiros que están na zona para que participen no operativo, algo que afirman xa están facendo de xeito totalmente voluntario. De mi pareja tenía un amigo en otro barco y él se ha comunicado con nosotros y él ha dicho que el barco de ellos pararon el jueves por la, perdón, el miércoles por la tarde porque había mal tiempo y no podían seguir en la búsqueda. Pero eso es porque ellos han pedido a su capitán que hagan, o sea, que ayuden y que cooperen con la búsqueda. Es triste, están avergonzados de que les pudo pasar lo mismo y allí nadie hace nada por nadie. Están avergonzados del gobierno, están avergonzados de todo. Contrapoñen o sentimento de abandono por parte das administracións ao apoio que aseguran están a recibir da cidadanía. Non en van, esta mañá puxeron en marcha unha petición en change.org para recadar sinaturas que apoien a continuidade dos traballos de busca. A campaña superou as 30.000 sinaturas nas primeiras 8 horas.